Unha aprendizaxe completa que hoxe chegou á súa fin. 15 veciños de Caldas recibiron formación durante 4 meses en materia forestal e de xardinería. Entre os traballos executados nas súas prácticas, melloras na zona de Segade. Talamos árboles, cortamos especies invasoras, levamos rama, plantamos, un pouco fixemos os camiños, un pouco de todo, condicional un pouco. Aprendemos a talar árboles, a facer o mantenimiento de plantas, estuvo ben, pude ser máis tempo, pero bueno. O alumnado confía agora en atopar unha saída laboral grazas a este obradoiro. Algúns deles, de feito, xa conseguiron un emprego. Sí, a xardinería me gusta, a forestal tamén, a ver que sale. Esperamos salir no tema de madeireiros ou de mantenimento de xardíns ou. Esta mañá tivo lugar a clausura da primeira edición deste obradoiro de emprego impulsado pola Xunta bautizado Os Camiños do Camiño. O alcalde de Caldas agradeceu á Xunta o investimento feito e felicitou o alumnado polo seu traballo. Agradecer o esforzo e o traballo tanto de profesores como de alumnos e aos alumnos desexarlle que esta formación lle sirva para acadar as metas laborales que teñan na súa cabeza, non? Nós só temos palabras de eloxio, do comportamento, da actitude e do traballo. O rexedor tamén agradeceu á Xunta a concesión da segunda edición dos obradoiros de emprego. As materias de forestal e xardinería incluirase tamén agora formación en albanelería e canteiría. Ademais, incrementa as súas prazas acadando as 20. A conselleira de Emprego salienta as saídas que teñen este tipo de accións formativas. Varios alumnos que están en procesos selectivos ou foron seleccionados por empresas da contorna, polo tanto, eso para min xa é un éxito, que 2, 3, 4, 5 alumnos, cando chego a clausurar un obradoiro, xa estean sendo seleccionados, implica que o obradoiro funcionou, e que verdadeiramente esa formación que recibichedes ten unha finalidade clara, que é insertarse no mercado laboral. A Xunta financiará con 350.000 euros a segunda edición deste obradoiro. Para a súa primeira entrega, o Goberno galego destinou 260.000.